mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Vaya percebes collemos na pedra, Menudas navidades vamos pasar este ano, Pero isto que mariconada é? Isto con rei non pasaba, Non, carallo, non trajaba Nadal. Paparruchas. Acordaste? Non hei de acordar que eu era o único que apoyaba rei. A Navidad é un invento capitalista. Pero é bonita. Engáñanvos como os indios. Póñenvos a brillar diante vos espelliños e vos a arrear os cartos. Xa estás ti. És agradable como un ourizo. Pero aínda va a estar de mala hostia en Navidad. A hostia era a que lle había que dar a él para despertalo, como fajo eu con meu home. Moito comunismo e pouco o mismo. Doña generosa, fajo usted honor ao seu nombre. E tráteme ben estas vellas personas como son o seu home, a más pinto. Cala ti tamén, que do remazo que che remanjo, vouche virar a cabeza do revés. A ver, que llamo a festa en paz. Carmen, a mí dixeronme que andabas buscando xente para montar o Belén viviente. Collesme a min de Baltasar. Ramiro, que eu sepa, os Reis Magos chegaban a Belén seguindo a Estrella do Oriente. E ti non creo que a vires. É outra cousa. Baltasar era negro. E ti estás esblancuxado con a faneca do limpo. De tanta cama, tanto solitario. Pois para ser comunista, ainda sabes ben a historia sagrada. Anarquista, Carmiña. E iso máis con a historia que é un cuento. Pero nada, apúntame a min tamén, Pero apúntame do que está cajando. Ti rite, Pinto, pero ese foi o primeiro espectáculo multitudinario do cristianismo. Foi como un concerto. Viñeron reises, e todo o mundo de moitos sitios e de todas as profesións. Había un gran foco encima do escenario. E era un negocio, Ouro, incienso e mirra, que nunca supen o que era, pero aí non iban ao barato. Eso foi o primeiro día. Desde aquela, o negocio mellorou moito. Que vista tes? Cano? Eu? És como un lince. Tramposo. 20 e jano. Había que matarche de pequeno. Pois eu fajo de Melchor. Ouro, Pinto. Eu levo ouro. Carallo. E logo non había ninguén mellor, porque eu a ti máis ben vexote como burro. E levando esterco, non ouro. Pois eu vou ser a Virgen. Pensei en ti como en San José. Carai, las Carmiña. Eu por ti ainda deixaba a barba. E moitas gracias por escollerme a min para ser a túa parexa. Mas que nada, é porque dis que San José era máis vello que a Virgen. Aparte necesitaba un San José que me dixera que vestir. Tiño un lote de vestidos no armario e non sei cal poñer. Pero bueno, Aurelio dixome que entendía moito de moda. Sempre me levou a idea. Aurelio de moda non ten puta idea. Que me dixo a nai que tiño o armario todo revirado. Ademais, Aurelio vistese todo anos de Papá Noel. E xa sabes que po tema do Belén, os Papá Noeles son bastante peor que os anarquistas. Pero non te preocupes. Apúntame a mí, xa che vou eu. E se queres, podemos ir probando esos vestidos que tes na casa. Seguro que che queden todos de maravilla. Toma, niño Jesús. Coviñas, Que? eu non son o niño Jesús, eu son Lara. Hai que ver que listos son os nenos de hoxe en día. Pois,
podíame apuntar a mí de saltar, de vai pasar. Aurelio de moda non ten puta idea. Que me dixo a nai que ten o armario todo revirado. Pero esto non creo que esto non tesoro. Mira, que non é un tesoro. Mira, leva o seu anillo para casa.